Ola, boas, estamos aquí con Anxo Otero Montero e imoslle facer agora unha entrevista sobre a educación na Segunda República. Anxo, que impacto tivo a Segunda República na educación en Galicia? Antes nada, boa tarde. Antes de que se configurase a Segunda República Española, hai que ter en conta que o índice de analfabetismo que había na poboación era case do 50%, e o que quixo facer a República foi resolver este problema. Para iso abordouse unha reforma da educación que implicou que a escola fose primeiro laica, pública, evidentemente, obrigatoria e mixta, onde os rapaces e as rapazas puideran ir xuntos nunha mesma clase. Alén diso, tamén se crearon moitas escolas e tamén se incrementou o número de profesorado, ademais de mellorarense as súas condicións salariais. Tamén se implementaron novas metodoloxías, pois o alumnado, por exemplo, era o protagonista da clase e da súa propia formación. O profesor saía nesa época cos alumnos en plena natureza para que visen para dar clase de ciencias naturais. Alén diso, tamén se substituiu metodoloxía máis memorística, substituíse por debate ou pola reflexión. Tamén se crearon centros de ensino medio, o que supuxo que moitos fillos de pobres puidasen acceder á educación secundaria, non? Que a todo agora é máis complicado porque só se encontraban nas cidades. Houve tamén un recoñecemento do estado plural e das diferenzas lingüísticas e, polo tanto, un respeto cara á lingua materna do alumnado. Tamén a carreira de magisterio elevouse a categoría universitaria, co que se dignificou de alguma maneira a figura do profesorado. Hai que dicir tamén que esta reforma educativa levouse a cabo tendo en conta reivindicacións de reforma pedagóxica que existían xa na sociedade nas décadas anteriores. Non nos podemos esquecer das Irmandades da Fala, non? Por exemplo, propuxolle a Vicente Risco que se elaborase un informe para a galegización e a renovación da escola galega, e en 1924 Risco presenta o plan pedagóxico para a galegización das escolas, onde propón unha serie de medidas de renovación pedagóxica, como era introducir o xogo, a literatura popular dentro do ensino, os traballos manuais ou tamén os paseos ou excursións. Evidentemente, tamén unha das reivindicacións do nacionalismo, que era que o galego entrase a formar parte do ensino. Non quería esquecer aquí tampouco a figura de Xosé Iglesias Vilarelle, que no ano 32 publicou un libriño chamado Método de Lectura, que foi o primeiro manual de galego e que, polo tanto, foi o primeiro texto didáctico que hai escrito na nosa lingua. Ben, poderías falarnos agora sobre algunha figura política importante desa época? Ben, pois podo vos falar, hai moitas. Podo vos falar, por exemplo, de Elvira Bao, que Elvira Bao foi mestra, precisamente, pero tamén foi política, foi militante nacionalista e republicana. Foi membro tamén das Irmandades da Fala. De feito, foi a secretaria da xunta directiva da sección feminina das Irmandades que había na Coruña, a que pertenceron mulleres como Pilar Castro ou María Miramontes ou Amparo López Gin. Elvira Bao foi designada tamén como mestra para lle dar aula ás nenas nas escolas de ensino galego, estas que fundou Ángel Casal, ainda que finalmente non se puido incorporar. Tamén interviu políticamente, interviu nalgún mitin do Partido Galegista e foi editora xunto co seu home do primeiro libro de contos para nenos que fixera Vicente Risco e que ilustrou Álvaro Sebreiro. Alén diso, tamén formou parte da agrupación republicana femenina, que foi a súa presidenta. Ben, agora que mencionabas, que foi esa agrupación femenina republicana? Pois foi un espazo común das mulleres galegistas e republicanas da Coruña.
Entre os seus obxectivos pois, estaba contribuir á xustiza social, á democratización da sociedade, defender o dereito das mulleres ou impulsar a cultura, sobre todo para a muller. E que papel xogaron as mulleres na educación destes tempos? Pois no proxecto de educación da República as mestras ocupaban un lugar privilexiado, xa que elas encarnaban un modelo de muller moderna e independente. Polo tanto, o papel que desempeñaron foi fundamental. De feito, o plan da República era crear 27.000 escolas. Mentras tanto, mentras se ian creando, moitas destas mestras o que fixaron foi por a súa propia casa como centro de ensino. Tamén moitas delas colaboraron cos plans de extensión cultural, como podían ser as escolas nocturnas, que eran destinadas á alfabetización da poboación adulta. Tamén loitaron por conseguiren unha ampliación do seu campo laboral, xa que ata o de entón só se lles permitía dar aulas nas escolas de primaria. Poderías contarnos algo sobre María Barbeito? Pois María Barbeito tamén foi unha mestra da Coruña, foi unha mestra pioneira na renovación pedagóxica do primeiro terzo do século XX. Foi directora na Escola Nacional da Guarda, na cidade da Coruña, e foi tamén a primeira a introducir o método Montessori na Galiza, que é un método que potencia o desenvolvemento persoal da independencia do alumnado, a liberdade, o respeto e o seu desenvolvemento físico e social. María Barbeito, en 1933, accedeu ao cargo de inspectora. Isto fixo que potenciase despois o contacto entre varios mestres, entre o mestrado, e tamén o intercambio de ideas. De feito, crea un centro por intercambio de ideas pedagóxicas. Compuxo tamén un plan de lectura global para as escolas da súa zona, foi unha defensora férrea dos dereitos da muller e traballou pola emancipación da muller, tanto social como cultural. Alén diso, tamén foi membro do correspondente da Real Academia Galega e tamén formou parte da sección pedagóxica do Seminario de Estudos Galegos. Ben, pois por aqueles tempos non había moitos centros de ensinanza. Ti crees que cambiaría o relato da historia se existiran máis? Pois, como dixen antes, a Segunda República tiña proxectadas 27.000 centros de ensino, dos que creo que se chegaron a crear únicamente 16.000, que non son poucos. Evidentemente, cantos máis centros de ensino e máis profesorado, canto máis houbese, pois o ensino podría acceder moitísima máis xente e, polo tanto, baixar o índice de analfabetismo que había na época, que era o que pretendía conseguir a República. De todos os xeitos, penso que a cuestión é máis ben que pasaría se non houbese o golpe de Estado e os 40 anos de ditadura franquista. A resposta, evidentemente, é ciência ficción. Pois moitas gracias, Anxo, gracias por vir aquí. A vos.